Os Ollos do Miño Producciones presentan Radio Silleiro. A Radio do Cei Plurilingüe Manuel Silleiro. A Radio do Cole de Crescente. Radio Silleiro, as ondas do Miño. A todos e todas, e benvidos a Radio Silleiro, a Radio do Cole de Crescente, a Radio de Os Ollos do Miño Producciones. Hoxe temos un programa especial, pois é o primeiro no que contaremos con invitados, pero non uns invitados calesquera, senón xente de primeiro nivel. Visitarános o señor director xeral de Centros de Galicia, don Xosé Manuel Pinal, e o señor alcalde de Crescente, don Julio César García Luengo, cos que poderemos coñecer o lado máis humano da política. E non podemos esquecer as novas deportivas que nos trae Crescente Sport, no que repasaremos os resultados dos partidos finais do campeonato de Brilé. Como vedes, é un programa moi completiño, así que imos alo. E comenzamos recibindo os primeiros invitados do programa de hoxe. Dúas personalidades dentro do mundo da política na nosa comunidade. Ambos son grandes defensores da educación en xeral e da vida escolar no noso concello en particular. Por unha banda, don Xosé Manuel Pinal, director xeral de Centros da Xunta de Galicia. Unha persoa moi comprometida coa educación, director dun IES durante varios anos e profesor en diversas facultades das universidades galegas. E por outra banda, un dos nosos veciños máis ilustres, don Julio César García Luengo, alcalde do concello de Crescente. Licenciado en Ciencias Políticas, foi concelleiro, deputado provincial e posteriormente alcalde do concello en dúas ocasións. Don Xosé Manuel Pinal, moitas grazas por estar hoxe na Radio Silleiro e por concedernos esta entrevista. Moitas gracias a vos, que eu estou encantado de poder vir a este colexio, xa veño en outras ocasións, pero bueno, hoxe por riba con motivo desta semi-inauguración da Radio na Biblio, pois todavía moito máis contenta. Así que veña, pa diante cando que irades. Contenos, se fai favor, un pouco da súa infancia, onde naceu, a que escola foi, etc. Pois nací en Ourense, na cidade de Ourense, e fun a un colexio que estaba pois moi preto da miña casa, cando era máis pequeno. Entón, nese colexio estiven, creo que ata os 10 anos, máis ou menos, e despois fun a outro colexio, bueno, que se decía naquela época para maiores, moito máis grande, un colexio que había internado, cousa que hoxe non hai xa nos colexios, que eran, non sei se vos xa non recordades, pero bueno, a vosa directora e o alcalde seguro que sí, que había rapaces pois, que estaban ali toda a semana e dormían ali tamén. Bueno, eu non que estaba na miña casa, pero bueno, era un colexio que había, pois, o millor, 1000 rapaces ou máis. Foron uns tempos moi felices, así, con teño uns recordos moi gratos de cando tiña, pois, máis ou menos a vosa idade. Que cousa lle gusta lembrar da súa etapa na escola? Pois mira, como vos dicen, fun a dous colexios. Entón, hai algunhas cousas así que recordo pois, de cando era máis pequeno, e iba a ese colexio que era máis pequeno e que estaba máis preto da miña casa. E aí recordo, pois con moita ilusión, que se facía lectura en voz alta, que non sei se os facendes tamén algunha aula, pero, bueno, seguro que en algún momento tamén o facedes. Entón, había un día, todas as semanas, o mesmo día, que tocaba lectura, entón, cada un de nós tiña que coller o mesmo libro, entón, íbamos lendo cada un dos rapaces que estábamos na aula, pois un cachiño da historia,
que se narraba nese libro. Entón, un leía, os outros escoitaban, despois leía o seguinte, despois o seguinte, pero eran lecturas moi entretidas. E tamén, pues bueno, entre nós había así esa rivalidade, pois como ahora, a ver, que no fai? Ahora toca a mamín, despois a ti. Bueno, unha cousa parecida, pero fai moitos máis anos. Eso no colexio onde fun de pequeno, e despois do colexio onde xa era un pouco máis maior tampouco, moito, porque tiña 10 anos, Pero bueno, ali xa fun de 10, de 12, de 14, de 16, estuve xa moitos anos nese colexio, e aí o que máis recordo eran os recreos, moito máis que as clases. Pasaba moi ben nos recreos, e ademais era, bueno, pois un momento de ledicia por poder estar todos xuntos xogando no patio e bueno, recordo así a chamada despois do recreo, non sei como facedes aquí, pero bueno, ali era cunha campana, entonces oíase un campanazo, pum, e había que voltar todos a clase, pero bueno, había máis disciplina que agora, todo que había que facer filas, todos en fila por cursos, todos quietos, entonces era do máis pequeno ao máis maior, así en fila, e despois veña todos a subir para clase, e tamén é un recordo que durante moitos anos pois facía aquilo, e por eso hoxe, despois de haber pasado tantos anos, todavía penso de vez en cuando naquela situación. No seu currículo vemos que sempre estivo moi ligado ao mundo do ensino. De feito, foi director dun IES. Que tal foi a experiencia? Pois mira, eu que nunca na vida pensei en ser profesor, e despois pois foi a resultar que toda a miña vida, pois, bueno, non os últimos anos, como xa sabrendes, pero bueno, moitos anos antes pois fui un profesor en distintas etapas educativas. Entón estuve efectivamente de director nun instituto, pero bueno, antes de ser director fui un profesor dese instituto durante anos, e despois estive de director pois algo así como 8 ou 9 anos, máis ou menos. Bueno, pois isto é moi diferente, é outra actividade, porque pasas de dar clase a rapaces pois un pouco máis grandes que vos, pero bueno, de dar clases a facer moitas outras cousas, porque aquí seguro que vendes a vosa directora todos os días, que non solamente dá clase, sino que se ten que ocupar de moitas outras cousas para que o centro funcione todos os días, que se comencen as actividades, que vaya todo con orden, que haxa as clases correspondentes, que estén os profesores, que veña o transporte onde o hai, que o comedor este a punto. Bueno, hai moitas actividades que os directores teñen que facer nos colexios, ademais de dar clase, que tamén algunha clase dan. Entón, ese foi un tempo no que eu tiña que facer, bueno, pois cousas moi parecidas nun colexio moi grande, porque aquí non sei cantos sondes, pero 80 e tantos, 55, medín, menos. Claro, do colexio onde fun eu director, pasaban de 1000 os rapaces que había no colexio. Entón, había moitísimos profesores, moitísimos rapaces, e bueno, moitas actividades todos os días. Ademais, tamén foi profesor das facultades de Empresariais e Turismo, e da de Ciencias Sociais, e da Comunicación. Se tivera que elexir, quedaríase coa secundaria ou coa universidade? Pois tamén estiven dando clase nesas facultades, que decides, pois así como máis ou menos 15 anos. Fixade, pois, todas as cousas das que vos estou contando, fixenas durante máis anos dos que tendes vos. Entón, foron todos períodos largos de tempo, pero bueno, tamén foi moi agradable esa experiencia noutro nivel educativo, pois a cousas máis especializadas, e tamén moi, moi grato. Si me decindes que teño que elexir, bueno, pois cada cousa foi nun momento, pero bueno, si teño que elexir, pois seguro que elexiría o instituto. E eles iría ao instituto por unha cousa, porque a universidade xa van os rapaces grandes, maiores, de idade. Entón, bueno, pois non hai moita diferencia entre o momento en que entran e o momento que acaben. A diferencia é, pois bueno, que fan unha carreira, que saberán máis dunha determinada materia. Pero bueno, xa é xente maior cando entra e sigue sendo maior cando sae. Mentres que no instituto, pois é distinto, porque a algún de vos, pois pouco lle falta para ir.
entonces vai a supor un cambio grande, porque é máis grande, porque hai xente máis maior, porque pois hai profesores distintos para todas as materias, porque hai moitas novidades, porque entrandes no instituto sendo pois unhos nenos como sondes, e saíndes do instituto pois sendo unhos homes ou unhas mulleres xa pois máis maiores, máis sensatos, pasándose unha adolescencia toda nese centro, e hai moitos cambios que se producen nos rapaces. Coñecer a un rapaz ou a unha rapaza cando entra nun instituto e velo despois de anos cando sae, de verdade que non se parecen en nada, non solamente pola estatura, que porque crecen, pero sino tamén porque, bueno, pois cada un vai medrando non solamente en tamaño, sino tamén, pois bueno, como persoa, intelectualmente, etc. Co cual, si teño que elexir entre a universidade ou instituto, seguro que o instituto. E dende fai uns anos o director xeral de centros da Xunta. Parece un cargo moi importante. Podería resumirnos a que dedica exactamente un director xeral de centros? Pois mira, como director de centros, pois moitas cousas. Fíxate, os estou aquí con vos, pois facendo este programa na radio, non? Entón, hai moitas actividades moi distintas. Hai traballo que hai que facelo no despacho, na propia consellería, pois porque é moito de papeleo, hai moitas reunións con moita xente. Pensade que dentro da dirección xeral, pois un dos temas que corresponde tratar, pois é o persoal, é dicir, todos os vosos profesores. Entonces hai que ver todos os asuntos que teñen que ver co profesorado. Pero claro, profesores en Galicia hai 30.000, que son moitos, entón todas son unhas cifras moi grandes. Hai que ter en conta tamén pois os gastos de funcionamento, por exemplo, dos centros, pois todo o que vos aquí consumides, ou bueno, o que é necesario para que este colexio funcione, non? Entón hai traballos que son así, deses que son moito máis aburridos. Sin embargo, hai algún que é un pouco máis entretido, que era o que decía a vosa directora. Pois na miña dirección, ademais dos centros e do profesorado, pois hai algún programa como este, o programa de bibliotecas, que o que ten que ver pois co plan de mellora de bibliotecas escolares, do que vos formades parte, con este programa que se puso en funcionamento de Radio na Biblio, que estamos agora facendo e que está pois tendo un resultado de éxito en todos os centros, porque, bueno, de algún outro... Eu é a primeira entrevista que teño, hoxe con vos, Pero, bueno, si me dicen de algún outro centro que tamén están moi, moi contentos pois, de poder dispoñer desta actividade, deste material, e de poder traballar así para unha entrevista ou para outro programa calquera para os vosos compañeiros. Entón, isto é moito máis alegre, moito máis agradable, tanto o da radio como o das o voluntariado de lecturas solidarias, e como vos decía, este programa de bibliotecas en xeral, pois bueno, é moi distinto a eso de ter que estar sentado falando cos sindicatos que piden cousas ou con... Entonces, polo menos algún día, pois como hoxe, podo sair dalí e vir a pasar un rato con vos a disfrutar tamén desta entrevista. Imaginamos que non é todo traballar. Que outras cousas lle gusta facer no seu tempo libre? Ten algunha afección, algún hobby? Bueno, o traballo leva moito tempo do día a día, porque neste traballo sábese a hora a que se entra, pero non se sabe nunca a hora a que se sae, porque non ten unha hora de saída, non se pode pechar a porta e marchar. Entón, cada día pois poden surdir moitas cousas distintas, non? Que hai que darlles unha resposta, que hai que traballar nelas e buscar que se solucionen, non? Pero bueno, dentro de eso tamén hai que deixar un ratiño para a ledicia, para poder disfrutar de algunha outra actividade que, como vos preguntades. Como moito tempo non teño e ao gimnasio non podo ir, porque tampouco dispoño dun horario así adecuado, pois o que sí me gusta e procuro é, pois bueno, facer camiñatas ou paseos ou, bueno,
tratar de manterse un pouco en forma para que non sexa solamente botar barriga, hai que facer un pouco de exercicio que vos lo recomendo a todos. E bueno, aproveito tamén un pouco os ratos que teño para poder estar cos amigos e charlar e tomar un café e disfrutar da compañía da xente coa que teño relación e máis trato. Pois moitas grazas polas súas respostas, don Xosé Manuel, e por todo o que fai polo noso cole. Esperamos que nos visite moitas máis veces. Pois moitas gracias a vos por esta entrevista, por este programa, que sabes o que está perfectamente pautado, o sea que participantes todos, ademais están moi, moi ben escollidas as preguntas, moi ben as vosas intervencións, entradas e saídas, co cual vos auguro un futuro de presentadores de radio ou de televisión ou do que sexa, porque desde logo sei que están demostrando que están desfacendo moi ben, así que ánimo para o futuro e a seguir traballando. Os Ollos do Miño Producciones presentan Radio Sieiro, a radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro, a radio do Cole de Crescente. Radio Sieiro, as ondas do Miño.